Días tristes, nos cuesta estar muy solos. Buscamos mil maneras de vencer la estupidez. Meses grises, es tiempo de escapar. Nada, non te preocupes, despois xa vamos por ali e... Polas mañáns facemos alimentos, medicinas e personal ao centro médico. Pola tarde facemos alimentos, medicinas e, se podemos, mascarillas. E pola noite limpieza. A partir das 9 algo, que está todo xa cerrado, porque hai en sitios que os vapores son, sabes? Entonces, moita xente, para que non este nos balcóns, vamos tantar. O da basura, aquela xente que, bueno, que está infectada, o que lle dicimos é que non acumule moita basura. Cada 2 días nos chama, eles meten a basura en bolsas, volven a meter outra bolsa, vale? Deixana fora da porta, peganos unha chamada, nos vamos, depositámoslo nuns sacos, cerrámoslos e levámoslos aos contenedores. Os contenedores que nesa mesma noite, cando os deixamos, xa son, fumigámoslle para que non haxe ningún problema de que poida contagiarse ou calquera que vai a tocar ao contenedor. Non, eso queda totalmente todo co líquido, non hai bicho por ningún lado. Aquí ninguén, por ter o COVID-19, non é ninguén un apestado, nin moito menos. Ao contrario, temos que saber onde está para nós ir máis protegidos e máis para eso, para fumigar esas zonas. Non é por outra cousa. Entramos onde o Hórreo, podemos esa acera toda corrida hasta baixo e aí facemos xa os contenedores que están onde Oroski. E vimos a farmacia, facemos a farmacia e o estanco. Aí arrancamos e facemos a frutería. Xa collemos o que é a Rúa da Presiña e desde aí xa facemos a calle toda hasta acabar onde o balneario, antes do balneario, nos contenedores eses. E a fonte da Plaza das Árboles, enganchamos outra vez por onde está a banca, a ferretería, facemos a Bernardo Sagasta toda hasta o fondo, vimos, facemos a plaza, contenedor da plaza, e despois seguimos rematando a circunvalación toda hasta a gasolinera. A gasolinera facemos un día sí, un día non. Desinfectamos con agua e cloro. Metemoslle cloro, cada 100 litros de agua, 4 litros de cloro. É espectacular, é todos os días, Sempre que vimos fumigar a hora que veñamos, sempre están a aplaudir, a darnos ánimos, unha pasada, Pois nada, que teñan moito cuidado, saben que nos poden chamar para o que necesiten, que estamos á disposición deles todos os días, para a medicación, para o súper, para o que lle faga falta, e aparte disso, haber moita precaución, porque son xente moi maior e teñen máis problemas que nadie. Como vedes, todas as noites saímos da casa a limpar o noso pobo, aquelas zonas de máxima afluencia da xente, na zona de supermercados, farmacias, centros de saúde e outras zonas importantes do noso concello, tanto no casco urbano como na zona rural. Pero o máis importante de todo isto é que quededes na casa e, aparte deso, aqueles que teñades que saber que manteñades unha higiene, sobre todo nas mans, moi importante e que tomedes medidas de protección. É moi importante quedarse na casa nestes momentos, son momentos moi difíciles e moi duros, pero que todos vamos a sair adiante. Se todos colaboramos, todo vai ser máis fácil e todos venceremos este virus.